e Buster tamén sempre andan con leas. Mais toliños que os animaliños non hai. Deles baste enamorar son os animaliños. No sistema xudicial do Rancho Dud, un equipo entregado de animais superdetectives investiga o crime. Esta é a súa historia, a cabalo entre a realidade e a ficción. Lei e desorde. Socorro! Socorro! Policía! Roubáronme! Necesitamos unha foto do estoxo desaparecido. Toma, por favor, dádeme con el. Un bolso ben bonito. Desde logo. Empezas pensando que é un bolso de maquillaxe bonito. Despois soñas con el, pensas que podes ulilo, tocalo, probar a barra de labios e... Lino en algún sitio. Espílete, Buster. Quero marcas dactilares, quero mostras de ADN e quero unha busca de sospeitosos por todos os bares e cafeterías nunha volta de 10 kilómetros. E a ti imos te levar pro centro. Pero, para qué? Para interrogarte. Voucho preguntar por última vez. Cantas películas protagonizou Lassie? Eu xa che dixen que non o sei. Non o sei. Aquí a vítima son eu. Dougie, interésache botarlle un ollo a esta lista. Que é? O posible contido do bolso. Moi ben. Que había nese bolso de maquillaxe? Maquillaxe. Ajá, correcto. Pero, que había exactamente no bolso? Pois, había as cousas máis imprescindibles. Lápiz de labios, rímel, brillo, galletas, pendentes, perfume, coláxeno, crema hidratante, lazo rosa, secador, unha perruca vermella... Hola! Que? Isto que é? As Olimpiadas dos Ronquidos? É unha técnica que usamos os detectives moi complicada para os civis. Quen máis ten acceso a ese bolso? Splat, Dumpster, Gilly, Rod, Poppy, Drumstick, todo o mundo! Sí, pero polo menos non temos que investigar máis que as femias. Non estaría tan segura. Collín unhas cantas cousas prestadas para unha obra de teatro. Mi manin que a roubara. Hai que ir falar cos sospeitosos de verdade. Sí que o vin. Pero nunca souben o que tiña dentro nin para que facía falta. Unha perruca vermella, un secador, etcétera. Cousas de mulleres. E a vos parecevos que eu ando con cousas de mulleres? Se cadra viñeche ben para... non sei... para levares na festa de inauguración do trampolín. Ei, ten tino que aínda non está acabado. Podo vos axudar nalgunha cousiña máis? De momento non, pero non marches da vila. Por favor. A min, co meu aspecto, vanme facer falta as pinturas de garra de mulo. Onde botaches toda a mañá? Xa que tanto vos interesa sabelo, estiven probando o que vai facer Gilly para o xantar. Moi ben, imos comprobar a túa coartada. Alá vos, pero deixádeme tranquila, estou ocupada. Estás tomando o sol nun sitio no que non se pode. Preséntate na comisaría para pagar a multa. Babexades polo meu puré vermello de arenques a la mod. Pois nada, vou buscar unha probiña. Non, grazas. Estamos de servizo. Non verías hoxe este bolso de maquillaxe? Non, ese bolso non o vin nunca. Daquela, como explica o gran chef toda esa barra de labios no fociño? Detective Pasmón, non é barra de labios. É salsa dos meus arenques a la mod. Outra cousiña máis. Estivo Splat por aquí? Pois sí. É unha criatura encantadora. Quería saber que exquisitez ia facer para o xantar. A súa historia coincide. Mais che vale non marchares da vila. Monsieur, como o gran chef que son, nunca abandono a miña cociña. Veslle saída. Ocorreuseme unha idea. Tiñades que andar buscando o meu bolso de maquillaxe. Acordeime dunha cousa. Vin a Rod preto do meu cuarto pola mañá. Pensades que terá algo que ver co asunto? Podemos pedir unha orde de rexistro. Está ben, adiante. É que teño a casa sen arrombar.
Ala, non vedes? Non hai maquillaxe aínda que un brillo de labios para o inverno non viña mal. Pero se queredes falar de perrucas vermellas, id onde Dumpster. Dumpster ten unha perruca vermella. Xo sei. O vermello non lla cae nada. Dumpster! Ei, Dumpster! Moi ben, descubriuselle todo. Xa sabemos lo da perruca vermella. Que perruca vermella? Vas vir canda nós. Tes un cartel coa palabra culpable colgado na cara. Non teño tal. Estás metido ata os cornos. E seguro que tamén roubache la pota de ouro que hai ao final do arco da vella, ou non? Sí, claro. A pota de ouro e máis eu quedamos para ir bailar. Xusto o que eu... Dougie, non temos noticias de que roubaran a pota de ouro. E seixo a miña liberdade. Non che vai ser tan doado, roda de recoñecemento. Non teñas presa. Non estou segura. A min parecenme todos iguais. Marchade daqui. Vaya, amigo. Volvemos a estar onde empezamos. Quen nos mandou meternos nesta cacería sen xeito? O rato! Alto! Non empeore as cousas máis do que están xa! Primeiro, ides meter que coller. ¡Hey! ¡Roedor noxento! ¡Esta van a pagar! Collédeme se podedes, papóns! Quedas arrestado. Orde! Orde na sala! Señoría, chamo o acusado ao estrado. A ver, Rod, se é que é como te chamas de verdade. Por favor, contanos onde estabas pola mañá e que era o que facías cando roubaron no cuarto de mulo. Estaba na casa lendo e escoitando música. Déixame recordarche que estás baixo xuramento. Estaba con Splat na cociña servíndelle o almorzo. Daquela, como explicas que te vira mulo cerca do seu cuarto? É que vai ver con esas lentes de sol? Están tan pasadas de moda. Quen dixo iso? Déixame ver. Orde! E logo, por que querías escapar sendo tan inocente? A como non ia escapar? O rato sempre é o que leva a culpa. De acordo. Mais nada de momento. A defensa chama a Esplato ao estrado. Onde estiveches hoxe pola mañá? Na casa de Gilly. E fuches ti soa? O meu axudante persoal veu canda min, o roedor noxento. Refíreste a Rod? Claro. A fila para me pedir perdón aquí á dereita. Así que ti é máis ese roedor. Rod, fostes ver que había de xantar? Sí, fun co roedor noxento á de Gilly para ver que había de xantar. Ti roubache o bolso da maquillaxe. E aquí está a prova. Pero que... Como chegou iso aí? Eu non sabía nada. Di cala e non des excusas tan patéticas. Tic-tac, tic-tac. Acabas o tempo para facer un trato. Está ben, quería coller prestado ese estúpido lápiz de labios. Cambiar algo de aspecto, en fin. Ser son guapísima, pero de vez en cando tamén me gusta cambiar un pouco. Pero entón, o in que mulo daba volta e botei a correr co bolso da maquillaxe cara a de Gilly. Eu non sabía nada disto. Cala a boca, cabuxo! Sí, admito, probei o lápiz de labios. Pero deime de conta ao momento de que a perfección non se pode mellorar. Despois vin a perruca e pensei, que carafio, así que dixen, vouna poñer. Estaba preciosa, cousa que era de esperar. E vai, ele arrancoume da cabeza así sen máis.
Cando lle vin a cor sentín o golpe da inspiración. Nada que ver co golpe que che vou dar eu a ti, aparvado. O que empezou sendo un fabuloso puré de arenque salamod podíase converter nun puré vermello de arenque salamod, mergullando a perruca vermella na súa salsa aromática. ¡Qué noxo! Onde están o bolso e a maila perruca? Enterrados debaixo do lixo de onte. Non hai máis preguntas, señoría. Como declaran a testemunha? ¿Ímola declarar? Total e increíblemente estúpida. Levántase a sesión. Que tal, meu? Ocupado. E que faz, amigo? Estou practicando para ser payaso. Vaia, conteiche que unha vez fixen do payaso trompazo nunha película. Si, contaches. Onte 3 veces e Antonte 4 veces máis. Podoche ensinar moitos trucos para actuar. Ah, Dougie, encontrei isto no teu cuarto. Por certo, ese ruído que é?